ten unha afiladora, alá. Vai pensando Non sei se será certo o que li nunha revista. Por millores industriales salen da terra da chispa. Por toda a región que queira, por todo sitio que queira, sempre soen os larense voceando desta maneira. Filadores para Agüero, arrego fuentes e plato, compro caldeiros de cobre, umas vellas e farrapo. Miña irmá tiña unha filla, uns 20 anos e pico, nunca lle deixou ter novio hasta que viñeron rico. Ela ben o merecía, que unha rapaza elegante, tiña unha casa ben feita e un bon lameiro por diante. Verán que fora un castigo, o demo atentou, un paragüero morense con sencillez engañou. Pra poder estar con ela, un día por la ventana, aló por la medianoite cuando ya estaba na cama. Desde entonces a rapaza empezouse a poñer maliña, e eu mismo lle fun buscar o médico da velliña. Deulle fratas a barriga e unhas inyeccións de suero, hasta que notou que había principios dun paragüero. Miña irmá e meu cuñado, ao saber o contenido, empezaron a chorar que aquello era un alarido. Eu funos contemplando, o chorar e perder tempo, busquémolo paragüero e tratalo casamento. Pero el condenado non se quixo sujetar, iba dicindo ás vecinas: tedes algo que arreglar. Moitas non lle facían caso e outras iban a buscar, facendo como que teñan un clavo que remachar. Dixo a maestra do pueblo que era unha persona lista, non vos hai peor canalla que ser da terra da chispa.